buenísimo. Tamén nos coidamos, solo comemos lechuga. Segunda, ¿de qué manera unha das mellores cantantes de todo Galicia imita perfectamente la voz de Mónica Naranjo? Cacheiras, imitar a Mónica Naranjo, moi jodido de Dios. Quiero un grito, grito para Lidia, grito para Lidia. Muchas gracias. Ahora sí, con axuda de Mira, meteu a cruz e todo. Vouche botar a miña amiga. Monaguillo da Molina, ve de vida deixe a orquesta por un altar. Anda que tes unha pinta de munxa.